para que se lles escoite, facendo soar pandeiretas, tambores e outros instrumentos. A comunidade educativa do Colexio Castelao concentrouse a última hora da tarde de onte no patio do centro educativo, nunha nova xornada de protesta. Reclaman o cumprimento das ratios nas aulas e que se cubra a praza dun especialista en pedagogía terapéutica que está en comisión de servizos. Non podemos nin queremos aceptar que haxa no noso centro aulas con 26 alumnas ou alumnas ou máis. O curso pasado forzaron unha matriculación en setembro de forma puntual e excepcional coa promesa de que no vindeiro curso dita situación íase subsanar. Agora resulta que non só non se corrixeu dita situación, senón que se pretende facer o mesmo tanto en terceiro como en cuarto, obviando claramente as necesidades do alumnado destes dous cursos. Ademais, tampouco teñen en conta a inclusión educativa e vulneran os dereitos dos alumnos con necesidades específicas de apoio educativo, xa que tampouco se dignan a cubrir a praza dun especialista de pedagogía terapéutica que está en comisión de servicios. Tamén piden 4 mestres máis, 2 titores, un especialista en pedagogía terapéutica e outro de inglés, para cubrir o incremento de horas nesta materia. Necesitamos 4 mestres máis, 2 titores, unha mestra de pedagogía terapéutica e unha mestra especialista de inglés para cubrir o incremento de horas desta materia. Ante as reiteradas fallas de resposta por parte da Consellería ás súas reclamacións, decidiron presentar tamén unha queixa á Valedora do Pobo. Xa que a Consellería parece non ter claros criterios, nin ten en conta as necesidades do noso alumnado, nin responde aos correos enviados o 31 de xullo por esta AMPA, tanto a inspectora da zona como a Dirección Xeral de Recursos Humanos, este luns, día 26 de agosto, presentouse unha queixa ante a Valedora do Pobo de Galicia, María Dolores Fernández Galiño, para que medie nesta situación. O que si teñen claro é que continuarán facendo ruído na súa loita ata conseguir o que consideran de xustiza e que lle corresponde.